Atención, porque no fun polo aire, imos coñecer hoxe o campeón do mundo de culturismo natural. Este home que están vendo aquí, as miñas costas, impresionante. Ese brazo musculado, aí o teñen, galego da Estrada. Chegou a ese mundial 2 semanas despois de proclamarse campeón de España. Nos fomos a Talí para falar con él, con Miguel, dese traballo tan intenso de preparación que levou a cabo para chegar tan alto no podio. No mundo hai moi poucos como él. Moito traballo, moita disciplina e 00 produto químico. Miguel, que non coa, que estes músculos son do campeón do mundo de culturismo natural. Miguel, campeón do mundo de culturismo natural. Como te sentiche cando che dixeron, ti eres o mellor? Buf, pois mira, eu non me acordaba do que fixen. Eu decía, non, que foi o que fixen? Non recordaba un momento no que me daban a medalla. E claro, foi todo como moi de golpe, moi de súpeto, pero bueno, necesito agora ese tempo para asimilalo, porque foi un non parar, non tiven ese momento para min para recapacitar e degustar un pouquiño a experiencia que vou non sacar de algún lado, eh? Eso sí, desde logo. Como xurde a túa paixón polo culturismo natural? A ver, eu fai 2 anos non coñecía o culturismo natural. O culturismo sí, porque xa en 2011 competín. Pero para progresar nesa disciplina, eu tiña que axudarme de cousas cas que eu non comparto. Entón, íbame favorecer para a evolución, pero non para a miña saúde. Entón, decidín deixalo. Coñecín por redes sociais a modalidade do culturismo natural, onde precisamente se vela por a saúde do deportista, non? Miguel, cantas horas adestras? Menos do que a xente cree, porque eu aproximadamente adestro, ponlle que entre 30 a 40 minutos o día, máis ou menos. No culturismo natural é moi importante a alimentación. É básica. En primeiro lugar, vas necesitar alimentación para 2 cousas. Hai que xogar con ela, tanto para gañar músculo, como para no último momento perder toda a grasa posible intentando manter músculo, que eso é o difícil. Contra canta xente competiches para ser campeón do mundo? Voume salir na resposta, vou facer unha resposta galega. En primeiro lugar, contra min mesmo. Creo que é o máis importante, porque isto basase na superación personal. Para min realmente o que vale. E contando todo isto, mentre este home ou superhome non para de adestrar, eh? Cuidado. Miguel, ti, aparte de culturismo natural, faz outros deportes? Pois, a ver, fai tempo que non o practico, pero boxeo e kickboxing sí que adestrei moitos anos. Non cheguei nunca a nada, pero é algo que boto moito de menos. Pero agora estou máis centrado en isto. Imagínate que me lesione. Entón, psicoculturismo teria que deixar un pouquinho de lado, e como me está indo ben, pois... Miguel, no culturismo natural márcanse músculos que outra xente creo que nin temos, eh? No momento en que quitamos toda a grasa, pero tanto culturistas como a que non o sexa, sempre se van ver os músculos. A ver, eres campeón do mundo. Cale o próximo reto? Ai, non. Sí, moi claro. Descansar e desconectar. Desconectar un pouquiño ca dieta, desconectar dos campeonatos e logo máis adiante xa se verá se hai motivación. E tortilla de patacas. E tortilla de patacas, eso o primeiro.